Polbos, luras e chocos abondan nas nosas costas e deron pé a sonadas festas gastronómicas, como as do polbo no Carballiño e as do choco en Redondela. E poucos pratos hai tan nosos como o polbo á feira. Polbo é o único nome que Ríos Panisse recolleu en toda a costa galega para designar este animal, xunto co castelanismo pulpo. Nalgúns portos alcúmano cun adxectivo que reflite a súa pesca con nasas cerca da costa. Polbo da praia, da costa, da pedra, do cuberto. Hai tamén outra especie menos apreciada que é de pesca de altura e que se captura con artes de arrastre. Por ter a cabeza máis grande có polbo común, chámaselle polbo cabezón, cabezudo ou cabezón e cabezudo nas zonas con seseo, ou tamén, a diferenza do anterior, polbo de altura, de fóra, de vaca ou do limpo. Hoxe en día boa parte do polbo que atopamos no mercado, maiormente cando se vende conxelado, procede de Marrocos, pero nese caso debe estar indicado claramente na etiqueta. A lura é outro cefalópodo ao que en castelán lle chaman calamar, e se é pequeno, chipirón. Semellante á lura é a pota, de carne máis dura e por iso menos valorada. Tamén é este o único nome recollido na costa galega, coas variantes de lura pota en Marín e pouta en Muros. Distínguese da lura porque nesta a base das ás percorre máis da metade do manto, mentres que na pota non chegan máis alá do último terzo do manto. Por último temos a xiba ou choco, de corpo oval máis curto e ancho e coas ás estendidas a todo ao longo do corpo. Recibe o nome de xiba en 25 portos desde o Grove ata Ribadeo, con variantes minoritarias como xibia, xibón ou xubión. En cambio, chámanlle choco dende o Grove ata a Guarda, pero choco convive con xiba en lugares tan dispares coma Cambados, Ribeira, Viveiro ou Rinlo. En algúns deses casos en que conviven ambos, choco é máis pequeno ca a xiba. Por último, o nome de chopo concéntrase na costa coruñesa entre Malpica e a banda norte da ría de Arousa. Os chocos pequenos reciben os nomes de choquiño, chopiño, choupiño ou chupiño, pero cómpre advertir que estes nomes designan tamén outros moluscos semellantes en forma e tamaño. Ben falado. Os homes que van ao río coa cana de pescar son os pescadores. Nela temos cinco dediños. Man. Así como sabes? No programa 85 xa lles explicamos por que o polbo do Carballiño ten tanta sona estando como está o Carballiño a máis de 100 quilómetros de distancia do mar. Hoxe falámoslle del, pero tamén lle falamos da lura e da xiba, que son cefalópodos. Cefalópodo é unha palabra técnica que vén de dúas palabras gregas, céfalos, que significa cabeza, e podos, que significa pé, porque todos estes animais teñen a característica de que parece que os pés sáenlle directamente da cabeza. Nós chamámoslle polbo. E esta tamén é unha palabra que vén do grego, pólipos. Poli significa moito, como cando vostedes falan de polifacético, de polideportivo ou de polígamo. Poli significa moito, pólipos, por tanto, quere dicir que ten moitos pés. Os científicos necesitan ser máis exactos e entón chámanlle ao polbo, chámanlle octopus, porque ten exactamente oito pés. Miren, o vocabulario científico vén sempre do grego, e como vén do grego en todas as linguas, acaba sendo idéntico en case todas as linguas. É unha vantaxe moi importante. Abur.